O Concello de Noia licitou o arranxo e a posta en funcionamento do pozo de bombeo de Barro, a actuación na que se investiran preto de 34.000 euros. O Goberno local de Noia continúa a desenvolver diferentes proxectos cos que mellorar os servizos que percibe a veciñanza. O Concello sacou a licitación unha obra recollida no Plan de Obras e Servizos da Deputación que xa Hemos modificado nos primeiros meses de goberno para a reforma íntegra do pozo de bombeo do Floro. O pozo de bombeo do Floro, ali na zona das Bruñeiras, é un dos últimos pozos antes de chegar á depuradora e era un pozo que estaba absolutamente deteriorado e que non funcionaba para nada, e vamos a poñer un pozo moderno con unha bomba trituradora moi potente e que vai evitar pois, todos os vertidos que se están producindo ahora a ría. Non? A ría xa sabemos todos o importante que é para nós e para este goberno en concreto o saneamento é algo moi importante, que é algo onde estamos investindo moitos cartos. Estas obras de arranxo e posta en funcionamento do pozo de bombeo de Barro contan cun investimento de case 34.000 euros. Pérez puxo en valor a importancia do sistema de saneamento do municipio no que xa se actuou en diferentes puntos. Como é a planta potabilizadora de agua, na que se estuvo traballando este ano intensamente tamén, e neste caso, pois, non só o bombeo do Floro, sino que xa fixemos actuacións en outros bombeos, cambiáronse as bombas por completo dos pozos do Río do Porto, está contratada tamén unha reforma importante do pozo do Molle de Marqués, todo o sistema de cadenas e de peine de filtrado da porquería tamén se vai a cambiar, estáse facendo unha inversión tamén no pozo da Chaínza e, bueno, pouco a pouco vamos a ver se vamos rexenerando un pouquiño todo o que é a nosa riqueza da ría e que estes bombeos que se estuveron producindo nos últimos anos dun xeito totalmente descontrolado, fruto de un absoluto abandono e falta de mantenimento de todo, pois se podan ir remediando. Pérez recordou que o arranxo e a posta en funcionamento do pozo de bombeo de Barro consistirá no subministro e instalación dunha nova bomba, o que permitirá recuperar a operatividade desta infraestrutura que definiu de esencial para a rede municipal de saneamento logo de anos sen funcionar. O orxedor local sostivo que é unha infraestrutura crítica ao ser o pozo de bombeo máis próximo á estación depuradora. O Concello segue á espera de que Augas de Galicia entregue as obras da estación depuradora de augas residuais, xa que Pérez lamentou que unha infraestrutura que leva máis dun ano e medio sen prestar servizo debido ás obras executadas.